Bos días. Quero un café para levar, por favor. Sí, por suposto. Aquí ten. Moitas grazas. Por favor, non é necesario. Está convidada. Agradezco a oferta, pero non. Aí va! Audición! Mía, onde crees que vas? Teño cita no médico. Mañá ven a primeira hora. Vale. Que faz aquí? Non te atrevas a volver a entrar na miña casa. Es que papá e mamá chamarían a isto casa? Por favor, saca os pés de aí. Grandes pianistas de jazz toncaron sentados nese taburete, pero os do novo local latino tiraron ao lixo. Trouxenche unha alfombra. Non a preciso. E se te digo que Miles Davis mexou nela? Iso é un insulto. En serio. Non pensas recoller esas caixas de aí? Cando poida fareino, no meu propio club. É como se nadie te abandonara e ti a estiveras acosando. Non seguirás indo ali, non? Non a vas creer. Agora é un local de samba e tapas. Que dis? Samba, tapas, elixe unha e faina ben. Teño que presentarte. Non o preciso. Deucho papá? Sí. Presentareicha. Levaredes ben. Gusta yo jazz? Eu que sei. Iso non é importante. Por que vives illado como un ermitán? Tes 2 mensualidades dos seguros sen pagar. Tes que ser máis serio. Teño que presentarche un tipo cunha tatuaxe na cara. En serio. Ten un gran corazón. Tes que ser serio. Laura, sabes que eu tiña un plan serio para a miña vida. Non foi culpa miña que esa xente me coaccionara. Non te coaccionaron. O que fixeron foi esta parte. Que diferencia hai? Non sei, non soa tan romántico. Non te sen... Todos sabían que ese tío non era legal. Todos agas ti. Por que ir romántico como se fose algo vulgar? Porque as facturas non son románticas. Chama. Non a vou chamar. Actúas como se a vida metídase contra as cordas. Eu quero estar contra as cordas. Deixo que a vida me golpee ata que se canse. Entón, golparei na eu. Vale. Mojame ali. Quérote. Vacías caixas. Penso cambiar a fechadura. Non podes mercar unha nova. Son un ave fénix que resorde das súas cinzas. Estaba destrozada. Era pura loucura. Eu... teríache dado algo. El... Está ben. Ti vas a esperar ata Denver para dicirlo. Que? De acordo. Alégrame por ti. Abofé. Alégrame por ti. É que quería... Xa non sei o que quería. Un segundo, pasa, que? É Pilar. Xa chamo logo. Ten presa, 2 minutos. En menos de 2 minutos rematamos. De acordo. Moitas grazas. Ben, sabes que xa está. Moitas grazas por vir. Estou moi contento de estar aquí de novo. Sí. Son un home novo. Sí. Non son conflictivo. Sí. Grazas por terme dado unha segunda oportunidade. Xa, e cingueraste o repertorio. Será un placer, inda que a ninguén lle importa o que toco. Se con ninguén, queres des ninguén, máis que a mí é correcto. A mí importame, non quero ir free jazz. Está ben, inda que eu pensaba que nesta cidade funcionaba o de unha para ti e unha para min. Que tal 2 para ti e unha para min? Bueno, pois entonces todas para ti e ninguna para min. Ben. Por decisión mutua. E eu suscribo-a. É o que queiras. Benvido de novo, Sebastián. Hai unha maneira máis bonita de decir iso.
dramatismo a túa entrada. Que tal na tua audición? Fatal. Estaba Alison no xurado? Alison? Non sei. Probablemente estaba. Eu penso que sí. Que pasa? Se que hai unha asamblea aquí. Mía, ti tamén ves a festa. Que va? Traballo. Burra que ti es burra. Sinto moito que non che fora ben a túa audición. No meu correo electrónico teño 2 ou 3 ofertas que te interesarán. Pero agora ti, veste connosco, será divertido. Non será divertido. Habrá unha chea de trepas e gorros amoreados nunha enorme casa cristalada. Isto é de familiar. Onde se non poderás atopar a todos os peixes gordos de Hollywood xuntos? Decepciones, Mariexis. Nesta festa veremos o mellor da humanidade. Facemos o comité, este enderezo eu. Unha festa pachada, nos non hai nos poder. Un encontro fortuito será o que andaba eu a buscar. Reino de atopar. É unha noite importante se queremos triunfar. Audición abraiante, actuación fascinante, e todos saberán quen son. Imos encantar de unha multitud de todos para olhar pra mí. Detrás de todo o mundo está a xirar. Ese pode ser o que desvela o que hai en mí. Se só que de deixarme descubrir. De deixarme descubrir. Facer que saiban que detrás do que les ven hai unha intérprete sensacional. Os fados van sorrir, quero marchar de aquí, non quedes de atopar. Esa que te verá. Ese que te verá. Alguén na multitude pode estar a ollar pra mí. Mentres que todo o mundo está a xirar. Ese pode ser o que despele o que hai en mí. Se só que de deixarme descubrir. La multitude pode estar a olhar pra mí, mentres que todo o mundo está a xirar. Ese pode ser o que desvela o que hai en mí. Ese pode ser o que, ese pode ser o que, ese pode ser. Só que de deixarme descubrir. Agora levo o meu coche. Agora como vou volver a casa? A ver que fago. Menudo rollo.
Ollo que dis, pero non dis o que queres dicir. Non o eso que digo, estás despedido. É o que dis, pero o que queres dicir é... Estás despedido. Toca o repertorio, é un aviso. Xa é tarde máis, estás despedido. Non me despidas, por favor, non me despidas. Acabouse, Sebastián. Non me despidas, por favor, é Nadal. Xa, beso de corazón, sorte para o ano novo. Estiveras quitando de tocar e... Quería dicirche que... Hola, Carlos. Es mía. Sí. Que guionista. Ah, sí. Sí, y que teño calor de criar. Estoy tendo un moitísimo apuro. Chega a polémica, a xente fala de min. É emocionante. Moito traballo. Vou por unha copa. Vale, foi un placer. A ver, alguén ten algunha suxerencia? A rapaz de primeira fila. De que vas? Moi boa escolla. Dai as teclas, tío Noán. Funte solar ti miraches, me desguello, tentei noutra vez. De novo altivez e vaidade, si tocas ben. Mas non sei que demo crees que es. Que vale, de que vale, oh fana, no te veré. Vale, lembrome de ti. Teño que admitir que estuve algo seco aquela noite. Seco. Bueno, un gilipollas. Vale. Podo admitirlo. Pero pedirlle de que vas a un músico serio é pasarse. Vaya por Deus. Dixeches músico serio. Pero... Deixas unha trenca. Ah, A vindeira semana teño audición. Interpreto a primeira serie. xa vexo. Así que es actriz. Sí. Onde poden verte? Pois... na cafetería de Warner Brothers. Todo clásico. Así que es barista. Sí.
Non entendo por que podes mirarme por riba do ombreiro. Aquí tes a tua parte, recolle xa, venimos mañá. Anda en marcha. Era non me di que facer. Pois acaba de facelo. Xa, bueno, pero por que o lle deixo? O teu nome? Mía. Mía. Verite no cinema próximamente. Hola, Mía. Sono Josh Campbell. Sí. Pero a tal Distrito de Oro e tres osos, pero desde a perspectiva dos osos. Claro, perdoa. Josh Michael. Como? Podes me colher as chaves do meu coche? Non te escoito. Que se podes colher as chaves do meu coche? Non te entendo. Por favor. Claro. Grazas por terme salvado. Non vou porque me deixaras escoller, vale? É curioso que teñamos coincidido tantas veces. É curioso. Tal vez significa algo. Ai, onde está o meu coche? Como esa cousa na queixada? Isto? Sí. A tua cabeza fora da antena. Creo que provoca cancro, pero toparás o coche. Que? Non vives tanto, pero chegas antes onde queres, así compensa. Parece horrible. Será unha xestión. Xa sei. Ti és un, como se di? Caballero andante. Un bicho raro. Vaya. Non hai moito que ver. Teño visto cousas mellores. O sol se marchou, o día rematou, un frustrado que chega a tomar panorama real que está ser igual, no que nos debemos tan mal. Outra mozla era paz, a graia e hasta mar, pero somos bien máis entre nós vai cren, isto é así. Ti non és pra min, Non son? pois non hai chispa entre nós. Mellor que esteamos dous. Si chispa non hai, venimos a aclarar. Serei eu que diga que está a pasar. Lembra que guapo estás, o teu xersei de lá. Certo é que non me podes namorar. Quizás sin a atracción de alguén que eu non son, ou unha rapaza que busque un grande amor, pero eu non sinto nada. É certo, Eu sinto menos que nada. hai que ben empatados. Pois sí, ai quedo esta noite.
Greg. Sí, perdoa. Sí, non me retraso máis. Estaba preto. Moi preto. Achega o teu coche? Non, por aquí. Disculpe, isto será sin gluten, non si? Non é sen gluten. Que? Quero os meus cartos! Consultareino. Mía, ti pecharás o venres, entendido? O venres. Non podo, teño unha audición. Tende sen cuidado, cambia de data. E pon ben o delantal. Que faz ti por aquí? O típico, reunión cos xefes de estudos. Como fuches que entrar? Agocheime no control de andar detrás dos gardas e pasei a funda de caroza. Creo que teño uns 20 minutos antes de que se decaten. Non terás un descanso axiña? Quédame 10 minutos para o próximo. Podo agocharme nos lavabos? Sí. Aita, non preguntei, desculpe. Así que ti traballas aquí? Sí, este é o lugar onde as estrelas de Hollywood veñen tomar un café no medio do rodaxe. Así que xa coñecerás uns cuantos. Non tanto, pero ás veces, pois, sí que aparece algunha estrela. Xa verás, algún día ti serás unha. E ti que tal? Ben, sigo ensaiando e tocando jazz. Que tal o teu Clark Gable? Greg? Ah, sí, chamase Greg. É moi majo. Canto levades xuntos? Pois nuns días faremos 4 meses. Onde queres que vayamos? Non sei, podemos sentar aí un banco. Por certo, ti cando actúas? Pois tive unhas audicións para facer unha serie de adolescentes de televisión, pero ainda non me confirmaron se me collían ou non. Xa verás como si te chaman. Moito ánimo. E ti cando tocas? Bueno, pois a cousa anda algo parada nestes intres. Porque o meu socio está fome e agora o local que tiñamos é o local de samba e tapas. Samba e tapas? Iso que é? Pois, ademais dunha amarga treta do destino, un local onde se serven tapas e se baila samba. Meu Deus. Collerme para a próxima edición da serie. Alén, xa verás como consigues. Podíamos ir ao cine a ver a reposición de Rebelde sin causa. Xa viches, non si? Pois, a verdade é que non a vi. Que tal o non saber? Vale, Como investigación. como investigación. Hola, mía. Eu pensaba que... Houve cambios de última hora. Pero Sánchez escribiu un email con os detalles. Non o liches, verdade? Pois non, a verdade é que non o li. Mi irmán está a vir de chegar con súa esposa. Vela aquí o tes. Dime, Michael. Sí, a cena será nunha hora. Nos saímos aí agora para ir collendo mesa todo iso.
polo coche, vimos buscar. O futuro está nas mans de Asia. Non si, Michael? Sí, todo está nas súas mans. Teño unha idea. Seguen.
van a interpretar Xa verán, de Gershwin. Xa verán, vivir non é difícil. Peixes brincar, o algodón alto vai. Cartos ten o teu pai e a tua nai é xeitosa. Acóugame, niño, cala, non chores máis. Unha alborada ti vas erguerte cantando o estenderás ata o ceo as chegar. Ata ese día nada che fará dano. Co teu pai a tua naiciña canda a ti. Sebastián, Que? tanto tempo sen verte. Sí, xa pasou o tempo. Esta é a mía. Encantada. Encantado. Estou nun novo proxecto musical. Precisamos un teclista. Tens que estar de coña. Non, en serio, é moita pasta. Non o podo creer. Pensao, e xa me dirás, hai moito que non nos vemos. Vémonos. Dedica logo, mía, encantado de coñecerte. Estás ben? Véxote... serio. Sí, non é nada. Vas chamalo? Como? Pregunto que se vas chamar. Faceuche un traballo, non si? Non o vou chamar. Perfecto. Mira. Este é o deseño que pensei para o local de jazz que queres abrir. Que pon aquí? Sebs. Xa sabes que se vai chamar Pincho Polo, porque... Porque era a comida favorita do teu ídolo musical. Correcto. Ti serás famosa ca obra que estás escribindo que eu abrirei o meu local. Pincho Polo. Este é o trato. Gravamos con Universal. Teremos unha xira na que daremos varios concertos semanalmente, cobrando 1.000 euros cada un por semana. Ademais, a porcentaxe das vendas, billetes e merchandising. Aceptas? Sí, por suposto. A tocar. Ese é o estilo musical que ahora triunfa. Dis que queres salvar o jazz. Como vas a salvar sin ninguén o escoita? O jazz morre por culpa de xente como a ti. Ti tocas para xente de 90 anos. Onde está a xente xove do presente? Ti estás tan obsesionado co pasado, con Clark e Thelonious Monk. Eles si eran revolucionarios. A ver, como vas ser ti revolucionario sendo tan conservador? Aferras do pasado, pero jazz fala sobre o futuro. Seino, a outro pianista era maior que a ti. Pero ti és un gran ocur, tío! Con tanto
E non sei que este latexo un ritmo que me está a atrapar. Sei que esta noite vai ser especial. E non sei cal é o teu nome, non me importa. Teño en mente algunhas cousas que probar. E non sei que queres facer, sei que non o vou perder. Sei que esta noite vai ser especial. Oh, se bailamos xuntos nosos corpos o compás, sentiremos a paixón. Noite en chamas, unha noite en chamas, acendamos lumes, unha noite en chamas, fogueiras laradas, unha noite en chamas, unha noite en chamas. Eu sei que me sinto ben, sabes que me sinto ben, sei que esta noite será especial. Unha noite en chamas. Non importa se nos volvemos tolos, desvarío cheo de música e ardor, o volume a reventar, ninguén nos pode parar. Sei que esta noite será especial. Sei que esta noite será especial. Son Sebastián, nestes intres pillasme ocupado. Deixa a tua mensaxe despois de escutar eso sinal. Grazas. Outra vez o buzón. Chamaba para falar un pouco. Xa hai días que non falamos e bótote de menos. Un bico. Sorpresa. Non se supoña que te chegabas máis tarde. Teño que marchar mañá a primeira hora, pero necesitaba verte. Ainda teño o pavo no forno, pero vamos ir comezando a cear.
Bueno, que tal vai a xira? Ben, non paramos. Andamos visitando lugares novos continuamente. E a túa obra, que tal vai? Ben, sigo escribindo e reescribindo o texto. Queda pouco para a estrea e quero que todo saia perfecto, pero... Nada de peros. Se non entenden a túa obra, é que non teñen nin idea. A que hora dicías que tiñas que marchar? Mañá a primeira hora. Estaría ben que viñeras comigo. De xira? Sí, estaremos unhas semanas na seguinte cidade e estaría ben que viñeras. Pero teño todo o material, debo ensaiar e en 2 semanas será a estrea da obra. E así que podías ensaiar en calquera lugar. En calquera lugar onde ti estás de xira, non? Non sei, supoño. Isto canto vai durar? Isto? A que te refires? As xiras? Cando remata esta xira? Cando remata esta xira? Podemos estar meses ca primeira xira. E cando esta remate, gravaremos outro disco que terá a súa propia xira. Así que isto vai para longo. Isto vai para longo. Xa vexo. Ti non confiabas en que tiveramos éxito. Que dis? Non podes alegrarte por mí. Claro que me alegro por ti. O único que digo é que ata fai nada falabas pestes de Keith e deste tipo de música. E agora estás todo o día de xira facendo unha música que non che gusta. E a ti? Gusta a música que fago? A mí encántame, pero creo que a ti non. Non era o teu soño abrir un local de jazz? Sí, pero o que funciona é dar estabilidade e isto. Pensei que isto era o que ti querías. O que eu quería? Sí, xa sabes. Un soldo, poder facer plans, estabilidade... Pois claro que quero que teñes unha estabilidade que che permita cumplir os teus soños. Non renunciar a eles para estar cunha persoa que detestas facendo unha música que non tenche. Pois eso tiñas que ver moito antes de asinar o contrato. Antes de asinar o contrato. Xa vexo. Ti só me querías cando me iba mal, porque así sentíaste mellor que contigo mesma. O pago. Sebastián, lembra que hoxe pola noite temos a sesión fotográfica. Hoxe? Non era o próximo xoves? Non, é hoxe, contamos contigo, non si? Sí, claro, contade comigo. Perfecto. Mil estrellas tremelucen para mí. Esta urbe con tanto por descubrir. Mil estrellas tremelucen para mí. Moi ben, así, con actitude. Moi ben, esa é a pose que precisa o vosso público. Ascendendo procurou chegar, tocar os lufeiros, Moi ben, a ver, agora, o teclista. Con cara de enfado mentras faz que toque o campo. Moi ben, así.
The child I say again. A ver, ti, o teclista, segue ca cara de enfado mentras tocas algo. Que toque algo? Se veña, algo se che correrá. Se llega a decepción. Mía, tens que perdoarme. Es un mal nacido. Tens que perdoarme, por favor. Díxeme... Un mal nacido é o que es. Dime polo menos que tal foi a estrea. Foi horrible, horrible. Non había ninguén. Non teño diñeiro para pagar o aluguer do teatro. Teño que marchar para casa. Claro, imos para casa. A miña. Tamén é túa. Xa non. Todo saiu mal. Todo. Sí? Mía? No, xa hai meses que non vivo aquí. Como di? Unha audición? Sí, por suposto. Que queres? Mía, teño unha cousa que contarche. Xa hai meses desde que nos separamos. Que queres? Lembraste de Ana Clara? Non era a famosa directora cinematográfica? Sí. Pois leo a túa obra e gustoulle tanto que quere levar a gran escena. Que dis? Tes mañá ás 5 da tarde unha audición. Non podes faltar. Non, Sebastián. Non soportaría outro rexeitamento. Que dis? Luta polos teus soños. Non. Sebastián, sabes que? Estive pensando e creo que tiñas razón. É mellor renunciar a fantasías e buscar algo no que realmente poida ser boa. Algo no que non necesite estar continuamente presentando audicións, na que calquera cousa pode ser un pretexto para rexeitarme. Pero que dis, Mía? Claro que podes. Non. Sí que podes. Non, Sebastián. Mía, feme caso, por Deus. Aquí vivo como pai. Podo retomar os estudos e dedicarme a algo para o que realmente vaya. Mira, tes mañá ás 5 da tarde unha audición. Eu estarei aí ás 8 para irmos xuntos. Se ves ou non, xa é cousa túa. Ben, vida mía,
Como sabes, estamos interesados en rodar unha película en París e buscamos actrices do teu perfil. Neste caso, o traballo é inverso. Unha vez escollida a actriz, elaboramos sobre ela o personaxe protagonista. A rodaxe e grabación terá lugar durante 4 meses a partir do mes que ven. Pero, para saber se ti és a actriz coa que queremos contar, necesitamos verte actuando primeiro. Así que, queren que lles conte algo? Sí, Mía, contanos algo que se che ocorra. A miña tía vivía en París. Cando volvía a casa, solía contarnos historias sobre a súa vida no estranxeiro. E lembro que unha vez nos contou que saltou o río descalza, sorriu, pechou os ollos e no sena ela caeu. Auga cheada acabou constipada, mas quixo volver ao facer. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles rotos que viñan mirou cara ao ceo que atardecer velo un sentimento de paz. As horas bebía, aos poucos morría, eu lembrarei a súa paixón. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles rotos camiñan cren. Dixo que a loucura ten que estar, Dios nos axuda a voar, tal vez nos leve longe, e por iso é precisar. Queremos rebeldes, queremos poetas, artistas do ceo e o mar. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles que rotos camiñan cren. Así foi como empezou. Era o sen da paixón, sorrindo e sorrindo, quixo volvelo facer. Despois desta exitosa audición, Mía, que soñaba con ser libre en París, acabou sendo toda unha estrela en Hollywood, casou con Greg e foron pais. Sebastián, que renunciara ao jazz para acadar o éxito musical no grupo The Cave, acabou deixando e abriu o seu propio local de jazz lonxe das luces e da fama. A música uniunos, o éxito afastounos. Tan só entón comprenderon que non peregrinaban xuntos. Pero, acaso outro final tería sido posible para eles?
que deixamos sección coa Cabulo, podemos facer. Ahora que noso segundo aniversario, temos moito que celebrar. Miras un treino. Seps, un restaurante. Un novo local de jazz.
deixa